A Xunta repartiu nun mes máis de 105,6 toneladas de alimentos para a fauna silvestre en zonas afectadas polos incendios do verán en Galicia, grazas aos traballos dos axentes medioambientais realizados por terra e varios voos que executaron a futuras intervencións de recuperación ambiental. Está a servir para asegurar que animais de diferentes especies permanezan nos seus hábitats naturais. Este sería o 9º voo e, polo tanto, concluiríamos o mesmo. Hoxe, pois, o persoal que está organizando voará e comprobará pois, non só como se fai a distribución, sino tamén dende o punto de vista do territorio si está habendo máis rebrotes ou non e que pode supoñer eso para a alimentación dos nosos animais. Estamos percorrendo todo Ourense, dividido en distritos, son máis de 100.000 kilos os que xa repartimos, cereal, palla, pero tamén bloques de sal, que son moi importantes e que é un aporte necesario para os nosos animais. Podemos comprobar nos últimos voos pois a presencia deses corzos, deses cervos, pero tamén de aves que se achegan a estos lugares. E a pretensión é que estes animais non teñan que sair da súa zona, porque sair da súa zona supón que estén despistados e, polo tanto, que sexan máis vulnerables e que os ataques pois sexan máis e non se poidan defender. A campaña, que tivo un carácter pioneiro ao combinar a técnica do helimulking e o reparto por terra, organizouse de xeito que se puido chegar a zonas complicadas dende o punto de vista orográfico. En concreto, actuouse en 5 distritos ambientais da provincia de Ourense, os do Ribeiro Arenteiro, Miño Arnoia, Distrito 13 de Valdeorras Tribes, Berín Viana e Xinzo de Limia.